Boas noites a todos, benvidos e vidas. Sempre comezamos o curso dicindo que este ano non nos meteremos a un proxecto global que nos chega con Halloween, Nadal, Entroido, fin de curso, pero cando salta a idea non a deixamos pasar. Alguén falou no centro de Manuel María, outra ou outro de Uxía e o seu disco Andando a Terra. De súpeto comezamos a visualizar o que hoxe ides presenciar. Un traballo multidisciplinar ao redor da nosa terra, da nosa literatura, da nosa música, teatro, canto, danza, cultura. E aquí estamos cun espectáculo que vos ha sorprender. Comezamos a traballar e buscamos cómplices para este noso e voso proxecto. A Deputación, a través da Vicepresidencia Primeira, facilitou-nos o desembarco de Uxía e os seus músicos, Santi, Paulo e Sergio. A Concellaría de Cultura do Concello de Lugo abriunos as portas ao auditorio e os medios técnicos e a Fundación TIC, a través da Escola de Imaxe Son, vai permitir que conservemos en imaxe esta pequena xoia que hoxe veredes. Moitas grazas a todos eles. Precisábamos de máis axuda para montar todo isto e apareceu a Fundación Manuel María de Estudos Galegos, Cafés Las Candelas, Espazo Escénico 10, Proxecto Danza, Fernando Rois Carroceda, bailarín, coreógrafo e alumno do centro. Teresa Neri, bailarina e coreógrafa. Isabel Sánchez e Marga Portomeñe, actrices. Isidoro Pérez, colaborador etnográfico. Berta Sánchez Pérez, traductora de linguaxe de signos. E Sila Cela Ferreiro, exalumna e fotógrafa. Moitas grazas tamén a todos eles. Debemos agradecer, ademais, o traballo de todo o persoal do centro e o labor de coordinación de Catuxa, David, Natalia, Pilar e Uxía. Temos que agradecervos a todas as familias a vosa colaboración, pois onte e hoxe vistes moi alterados os vosos horarios habituais e ademais, este ademais é moi importante, e ademais sempre estades aí para todos estes proxectos. Moitas grazas. Eu atópome contento, satisfeito, feliz, orgulloso e, por que non dicilo tamén, algo nervioso por ter a honra de representar o meu centro nun momento como este. Tamén por ver o produto dun traballo dun equipo de máis de 300 persoas, coordinado e continuo, aínda que creo que os máis satisfeitos e orgullosos, pero tranquilos, son todos os rapaces e rapazas que van sair ao escenario. Elas e eles son os auténticos protagonistas, os que dan sentido ao noso traballo cotián, os que aportan ideas novas, os que crean cando actúan e participan, os que fan medrar e consolidar este proxecto educativo día a día. O noso alumnado medra en galén e galén medra con elas e eles. Agardamos que gocedes intensamente do espectáculo e remato pedindo un garimoso e moi forte aplauso para elas e eles, os protagonistas en mayúsculas, xunto con Uxía e os seus músicos. Grazas. Manuel María. Nacín no 29, o 6 de outono. En Outeiro de Rei da Terra Chá. Son unha casa igrexa de labregos, fieles a súa terra e ao seu Deus. Agora eu son un namorado. Eu son Manuel María, cantor da Terra Chá de algún tigo. Cantor da Terra Chá, que leva un traballo nas entrañas, eu sou eu. Eu son Manuel María, labrego con algo de poeta. Por iso guardo as albas no fondo dos meus ollos, e ando devagar o meu camiño, e pídolles as cousas a súa ternura, e aos homes pídolles verdade. Non teño máis tarefa, son unha humilde polla que salaya na noite escura movida polo vento.
A terra xa somente-se un pobo aquí, outro acolá. A terra xa somente-se un pobo aquí, outro acolá. Mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico, onde andan as aves a voar, onde andan as aves a voar. O resto é soedad, o resto é soedad, o resto é soedad. A terra xa somente-se un pobo aquí, outro acolá. A terra xa somente-se un pobo aquí, outro acolá. Mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico, onde andan as aves a voar, onde andan as aves a voar. O resto é soedad, o resto é soedad, o resto é soedad, o resto é soedad. Ollada terra xa dende as alturas é semellante a un mar en calma. Para medila só valen dúas mensuras. Ferrados de corazón, fanegas de alma. Ferrados de corazón, fanegas de alma. A terra xa somente-se un pobo aquí, outro acolá. A terra xa somente-se un pobo aquí, outro acolá. Mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico, no que andan as aves a voar, no que andan as aves a voar. O resto é soedad, o resto é soedad, o resto é soedad, o resto é soedad. Moitísimas grazas, benvidas, benvidos a todos a este paseo pola poesía de Manuel María, o noso poeta labrego, o poeta da terra xa. El vai mostrar todas as súas caras, moi diversas e moi ricas, o Manuel María máis comprometido, o Manuel María máis divertido, o Manuel María tamén máis profundo e máis metafísico. Eu creo que imos pasalo moi ben. Comenzamos con este maravilloso poema da Terra Xa, poema con moitísima forza. E imos mostrar tamén a casa, os interiores de Manuel María en Outeiro de Rei, esa casa que agora é casa museo, que acolle todo o seu arquivo. Eu creo que Manuel María estaría hoxe contentísimo, satisfeito, feliz por ter tantas cativas e tantos cativos escoitando a súa poesía e a través da música tamén. Así que celebremos a lingua, celebremos a terra, celebremos que Manuel María hoxe está máis vivo que nunca. Un aplauso grande.
Non hai no mundo ser tan desolado, criatura máis ferida e pesarosa, compañeiro da rosa ruborosa e solidario irmán do desgraciado. Eu nacín nunha casa moi fermosa e nela deixei o meu pasado. O tempo da nenez, o soño usado e a miña adolescencia tormentosa. A claridade volveuseme foscor, malia vivir en min o gran encanto da casa petrucial que quero tanto, da casa petrucial que quero tanto. Eu só son amiga, feliz co teu amor e co gozo sinxelo do teu canto, que purifica e sublima a miña dor, que purifica e sublima a miña dor. Eu nacín nunha casa moi fermosa e nela deixei o meu pasado. O tempo da nenez, o soño usado e a miña adolescencia tormentosa. A claridade volveuseme foscor, malia vivir en min o gran encanto da casa petrucial que quero tanto, da casa petrucial que quero tanto. Eu só son amiga, feliz co teu amor e co gozo sinxelo deste canto, que purifica e sublima a miña dor, que purifica e sublima a miña dor, que purifica e sublima a miña dor, que purifica e sublima a miña dor. Que bonito, que emocionante escoitar os latexos do corazón deses cativos e estas cativas danzando tamén a casa de Manuel María. Imos seguir o percorrido. Sabedes que unha das facetas máis coñecidas e máis populares tamén da obra de Manuel María, da obra poética de Manuel María, era os seus poemas infantís. Moitos fixéronse populares a través das composicións de Suso Bahamonde. Moita outra xente tamén tratou de poñer música a eses poemas. E agora imos disfrutar tantísimo, tantísimo, tantísimo destas pequenas xoias que tedes aquí no Cole Galén para cantar un dos temas máis populares. Eu só vos digo que tedes que acompañarnos tamén, sabedes? Eu podía ser unha adiviña, pero que ten un caracol? Que leva enriba un caracol? Que leva? A casa, non? Mira, que lindas, que lindos. Entón imos cantar o caracol, pero tedes que facer ben a letra. Caracol, col, col, caracol, caracoleiro, pon os teus cornos ao sol, xa que eres tan frioleiro. Un aplauso grande a estas cativas e estes cativos para que se animen. E agora
vou chamar a unha das profes do cole para que o veña a cantar comigo. Uxía Cribeiro. Esas palmas. Esas palmas arriba. Caracol, col, col, caracol, caracoleiro. Caracol, col, col, caracol, caracoleiro. Pon os teus por noso sol, xa que eres tan fleureiro. Pon os teus por noso sol, xa que eres tan fleureiro. O lombón le vas a casa, caracol, caracoleiro. O lombón le vas a casa, caracol, caracoleiro. E deixas tintas de seda engalanando o cadeiro. E deixas tintas de seda engalanando o cadeiro. Caracol, col, col, caracol, caracoleiro. Caracol, col, col, caracol, caracoleiro. Vamos teus por noso sol, xa que eres tan fleureiro. Vamos teus por noso sol, xa que eres tan fleureiro. Caracol, col, col, caracol, caracolou. Caracol, col, col, caracol, caracolou. Vamos teus por noso sol, os ollos dos corpos con. Vamos teus por noso sol, os ollos dos corpos son. Caracol, col, col, caracol, caracoleiro. Caracol, col, col, caracol, caracoleiro. Vamos teus por noso sol, xa que eres tan fleureiro. Vamos teus por noso sol, xa que eres tan fleureiro. Bravísimos, bravísimas. Un aplauso máis enorme aínda.
Aínda teño esperanza de poder percorrer unha por unha todas as parroquias de Galiza, lugares e casais, andar porta por porta, dialogar persoa a persoa, face a face, pois non hai tarefa máis urxente, fermosa, nidia e necesaria. Gastarei o meu corpo nos camiños ata ser po, seixo e silveira. A miña voz, de tan usada, será o levísimo eco dun rumor. Só fundamento de semente que apenas poderá rozar a intimidade choída dos galegos. Extraña tribo incomprensible, feita de vento, tebra e cantería. Aínda teño a esperanza. E seguimos agora unha peza que gravamos para ese disco, Andando a Terra, e que contén outra vez algún deses poemas infantís dos que falaba antes. Este en concreto, a historia dun gato e un rato, e unha historia moi interesante porque conta como o gato anda atrás do rato, en fin, un clásico onde os haxa, o que nos dá medida tamén, pois iso, do lado máis lúdico de Manuel María. E desver ademais aquí, bueno, non vou desvelar a sorpresa, que senón non ten moita graza. Imos facer a introdución deste señor gato. Hai que miñar. Hai que miañar, quen sabe miañar? Saben? E un gato cabreado como é? E un gato sorprendido? E un gato divertido? E un gato rabioso? Entón, imos cantala. Quen a sabe cantar? Um gato trompeta? Un gato trompeta, como é? Quen lle gustan os gatos? A quen lle gustan? As gatas e os gatos? E os ratos? Imos alá, entón. Señor gato, atención, no rincón hai un burato. No burato está o rato, caladiño, acochadiño, sen falar nen respirar. Señor gato, pon sentido, que metido no burato está o rato. Señor gato, está o rato no burato do rincón. Ten un puño o corazón. Señor gato, está o rato no burato.
Señor gato, atención, no rincón hai un burato. No burato está o rato, caladiño, acochadiño, sen falar nen respirar. Señor gato, pon sentido, que metido no burato está o rato. Señor gato, está o rato no burato do rincón. Ten un puño o corazón. Señor gato, está o rato no burato. Eu non dudo, señor gato bigotudo, que está un rato no burato. Señor gato, ten as uñas afiadas, crabuñadas preparadas, muleaxiña que senón. Señor gato bigotón, do burato foxe o rato, do burato foxe o rato, do burato foxe o rato, do burato foxe o rato. Moitas grazas. Agora, aproveitando que está aquí un representante e algún máis da Fundación Manuel María, quería cantar para eles, para Alberto en sede, pero en particular para unha muller moi importante na vida de Manuel María, unha canción que gravamos para este disco Andando a Terra e que se chama Saleta. E unha canción preciosa que se chama Rosa Namorada, está dedicado a Saleta, foi a muller da súa vida e está aquí entre nós. Dádelle un forte aplauso a Saleta. Imos cantarlle Rosa Namorada. A terra fai sentir Saleta sotileza, chama apaixonada e transparente, levidade de neve, torrente, forza de seiva poderosa. Música de vento entre abelairas, raio máxico de lúa, murmurio de regueiro, flor de cerdeira, ou punga de orballo emocionada, tremendo sobor do pálido rubor da rosa namorada. A terra fai sentir Saleta sotileza, chama apaixonada e transparente, levidade de neve, torrente, forza de seiva poderosa. Música de vento entre abelairas, raio máxico de lúa, murmurio de regueiro, flor de cerdeira, ou pinga de orballo emocionada, tremendo sobor do pálido rubor da rosa namorada, da rosa namorada, da rosa namorada.
do pálido rubor da rosa. Muchísimas gracias. Deixade-me, é-me igual ser día, ser camiño, gaita fina. Non sei de onde ven a luz, e ignoro se teñen azas os garimos. Non me preguntedes tampouco se o corazón sinte a súa vida. Eu somente quero ser violín, quero ser río. Eu somente quero ser violín, quero ser río. Os ollos fóxenme, poden os soños existir, ser paxariño e a morte, o derradeiro camiño. A morte é un ser vivo e eu, pobre e esquecido poeta, porque existo o meu continuo morrer, non será vida. A estrela inmutável en si mesma, a estrela ten sentido, o demais é vaguedade, sombra, ou nome frío. Eu somente quero ser violín, quero ser río. Eu somente quero ser violín, quero ser río. Eu somente quero ser violín, quero ser río. Eu somente quero ser violín, quero ser río.
quero ser río, eu somente quero ser violín, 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 quero ser río. Muchísimas gracias. Un dos poemas máis fermosos de Manuel María é un que se chama Unha canción e no que conta o que el lle pide a vida. No fondo, o que todas e todos podemos pedirlle. Sobre todo algo que últimamente escasea moito, que é a dignidade do ser humano, no que Manuel María quería tanto. E vou convidar para cantar iso comigo a unha profe de música que tedes a sorte de ter no voso cole, unha muller cunha voz, cun timbre delicioso e unha sensibilidade que hoxe tamén podestes comprobar tamén nas voces das súas alumnas. A querida Uxía Cribeiro. Ando a pedirlle a vida, luz, beleza, delicadeza xentil, unha canción. A virxinal tempestade da paixón, o dereito á dignidade e a enteireza. Ando a pedirlle a vida, luz, beleza, delicadeza sentil, unha canción. A vecina tempestade da paixón, o dereito á dignidade e a enteireza. Pidolle a mía que a flor do corazón se peche sempre o odio e a vileza, e que se abra o amor e a sinxeleza, o latexar sincero da emoción. Cando sinta chegar o meu remate, agardarei serenamente o propio fin, recebendo a lanzada que me mate. Pois co decorrer dos anos aprendí como podo vencer neste combate, amando a vida e que ela me ame a mí, amando a vida e que ela me ame a mí. Ando a pedirlle a vida, luz, beleza, delicadeza xentil, unha canción. A virxinal tempestade da paixón, o dereito á dignidade e a enteireza. Pidolle a vida que a flor do corazón se peche
que se abra o amor e a sinxeleza, o latexar sinceiro da emoción. Cando sinta chegar o meu remate, agardarei serenamente o propio fin, recebendo a lanzada que me mate. Pois co decorrer dos anos aprendi como podo vencer neste combate, amando a vida e que ela me ame a mí, amando a vida e que ela me ame a mí, amando a vida e que ela me ame a mí. Bravo. Uxía Cribeiro e toda esta maravilla de alumnas e alumnos do Galén. Tamén coa sensibilidade da lingua de signos, algo fundamental neste mundo no que a diversidade tamén enriquece e ás veces hai que visibilizar outros horizontes para a xente con diversidade funcional. É importante iso. E agora imos cunha cousa importantísima, porque chega o momento de falar de algo moi serio e ao mesmo tempo con esperanza tamén. Eu quero pensalo así. Imos falar de algo que a Manuel María, para o que Manuel María era fundamental, que é a fala. E ademais se o di tan bonito, di: o idioma é a chave coa que abrimos o mundo, o saluco máis feble, o pesar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. E imos facelo con moita alegría, con moita esperanza, para que cada vez máis nenas e máis nenos deste país falen na nosa lingua, vale? Un aplauso grande. Imos alá coa fala. O idioma é a chave coa que abrimos o mundo, o saluco máis feble, o pesar máis profundo, o saluco máis feble, o pesar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor, o coitelo do vento, a palabra de amor. Ay, la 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 la, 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 ay, la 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 la. O idioma é o tempo, é a voz dos avós, ese breve roncel que deixaremos nós, esse breve roncel que deixaremos nós. O idioma é um herdo, patrimônio do povo, magicamente bello, eternamente novo, magicamente bello, eternamente novo. Ay, la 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 la, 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 ay, la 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 la.
perdemos a fala, non seremos ninguén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. Renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Precisamos a lingua se queremos vencer. Precisamos a lingua se queremos vencer. Ay, la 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 la. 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 Ay, la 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 la.
Bravísimas, un aplauso para este coro magnífico y para esta coreografía extraordinaria. Muchísimas gracias. Prohíbese, por orden de alcaldía, que medren porque sí a rosas del jardín municipal. Prohíbese a lúa andar encima de museo. A lúa é unha tola que anda espida, dando mal exemplo as nenas cascas e os fillos de familia. Podes chorar tan só cando hai sequía, para que non fiquen bandeiros os pantanos. Estarán fora da lei as estrelas, a primavera, as flores e os pantanos. Date pegando en cada cal para que se cumpla. Moitísimas grazas. Imos continuar agora. Uxi. Imos continuar cunha peza moi irónica, tamén daquel Manuel María máis irónico, falando de moitas cousas que xa veredes agora. E atendede porque hai unha coreografía aquí fantástica. Non sei que vai acontecer. Isto é sempre unha sorpresa, verdade? Ata agora eu quería que derades un fortísimo aplauso a todo o traballo inmenso dos profes e dos alumnos e alumnas do Cole Galén. Emocionantísimo estar aquí participando disto, de verdade. E imos facer isto, vale? A ver quen sabe o manual do señorito.
Saberédelo, sí? Non sei, Sergio, ti sábelo? Intento. Ainda que un non sexa moi bonito, non é difícil chegar a señorito. O primeiro hai que odiar o comunismo e pensar somente en un mismo, non facerlle moito caso aos pais e ter certo desprezo pros demais. Hai que ter en conta o que convén, a de querer modales finos, codearse só con xente ben, aproveitar os cucos e cretinos, ser socio de todos os casinos, mercar sempre autos deportivos e traxes e corbatas elegantes, coñecer toda a clase de aperitivos. Tamén é conveniente ter querida, abusar o que se poida da bebida, xantar e cear sempre a deshoras e ser moi galante coas señoras, non falar galego en deixa máis, que idioma do povo moi vulgar. Hai que ter en conta o que convén, a de querer modales finos, codearse só con xente ben, saberse comportar nos restaurantes, distinguir os whiskies ou cheiralos, entender de brise de canasta, de golf, de tenis e cabalos, non alternar con xente de outra casta. Ainda que un non sexa moi bonito, non é difícil chegar a señorito. O primeiro hai que odiar o comunismo e pensar somente en un mismo, non facerlle moito caso aos pais e ter certo desprezo pros demais, vivir do que suan os demais e de antes morrer que traballar, non falar galego en deixa máis, que idioma do povo moi vulgar, que idioma do povo moi vulgar, que idioma do povo moi vulgar. Moitísimas grazas. Estamos chegando casi ao final. Pero, claro, son moitas as horas de traballo, os días, os meses neste colexio. Eu quería comezar pedindo un enormísimo aplauso para quen fixo o esforzo de que esta noite Manuel María se fixese presente. Os alumnos e as alumnas do Colexio Galén, os profes, as profes, todo o equipo técnico, os músicos que hoxe me acompañan. Quería un fortísimo aplauso aquí, á miña esquerda, na dirección musical, facendo posible que Manuel María recobre nova vida na súa guitarra, no seu sorriso, no talento inmenso do brasilego Sergio Tanús. E ali, á miña dereita, un músico de cedeira, un acordeonista que toca as teclas da emoción sempre. Esta noite
fíxonos pasar estupendamente como sempre. O señor Santi Cribeiro. E atrás, creando ambientes, atmósferas bonitas, facendo que Manuel María tamén volva a sentir a percusión como a él lle gustaría, un baiano de corazón brasilego tamén, Paulo Silva. Na mesa de son, un amigo da casa tamén do Colexio Galén, Arturo Vaquero. Non quero esquecerme de ninguén, por supostísimo do equipo técnico que traballa aquí neste auditorio Gustavo Freire, o equipo de son, Alentum, que nos deu moito alento. Moitas grazas a todas e a todos, foi un traballo moi laborioso. Unha aperta enorme a Fundación Manuel María e outra grande, grande a Saleta. Un bico enorme ao equipo de traballo que eu coñezo, co que estive máis en contacto directamente. Catuxa! Uxía Cribeiro! O queridísimo David, da Porto do Son. Bueno, tanta xente, bailaríns, coreógrafos, coreógrafas, todo o mundo. E aquí, unha persoa moi especial, este bailarín tan guapo, ven aquí, que te vexa todo o mundo. E saúda. Que nos emocionou moitísimo. En fin, creo que non me esquezo de ninguén, verdade? Eu querería chamar a todo o mundo para acabar cantando un dos himnos máis bonitos e máis fermosos de Manuel María. Que vaya subindo todo o mundo e que reciban un fortísimo aplauso. Temos discos que están neste libro Andando a Terra. Se queredes que volos asinemos, a Fundación Manuel María amablemente trouxo un montón de libros para que, se queredes ter unha lembranza desta noite, o poidades levar para casa, vale? Creo que nada máis, imos despedirnos cantando, pero antes quería... Ui, vai subir todo o mundo, vai quedar auditorio Valeiro. Bueno, unha aperta tamén a esta cidade tan maravillosa, Lugo, que sempre nos acolle tan ben. O meu nome, Uxía, moitas grazas. Unha lembranza tamén para a xente responsable da exposición, que é unha exposición maravillosa que temos na entrada. E o aplauso máis forte, máis intenso, máis emocionado da noite para o noso poeta da Terra Chá, Manuel María. É que somos moi... E agora recibido con un forte aplauso a Uxía Cribeiro. É que somos moitísimos. Hai que agardar. Ainda así? Ensayamos, sí? Un pouquiño o carro, a ver se o sabedes cantar. Sí ou non? Para o público. Facemos un ensayiño para o público, sí ou non? Ou non? Ensayo público. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señora de me espanta. Vale. Seguimos subindo.
Como se vai parar isto, Uxía? Non se pode. É imposible, Vamos, vamos. Bueno, agora vades a ver entre os alumnos e as alumnas a todos os profes do cole. Así que agora se merecen, eu creo que ese super aplauso cando todos esteñamos arriba, porque traballamos un montón, traballamos. Ainda falta. Vamos a quitar esto de aquí. Cuidado, cuidado, cuidado. Estamos rematando xa. Estamos. Sí. Wow. Estamos todos y todas. ¿Podemos comenzar ahora? Vamos alá. Comezamos a cantala, sí ou non? Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, e a señardade me espanta. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, e a señardade me espanta. O meu carro é cernadura, sabe se carballo e freixo, que fermosa súa feitura, que lixeireza do eixo. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, e a señardade me espanta. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, e a señardade me espanta. Cada cernadura
do meu carro canta. Viva Manuel María e o colega Len. Moitas grazas. Moitas grazas. Un aplauso grande para todas e para todos.